Agora, diante do centro galego, declárome indrúbido. Sentade, camaradas, ao redor da cacharela indrúbida, da lumeirada que acolle a todos os seres que desexen facer do mundo unha festa. Unha festa a que non se chega por doadas corredoiras. Quixeron apropiarse do mundo e o mundo non é deles. O mundo non é de ninguén, porque os indrúbidos non cremos en amos ni en deuses. Os indrúbidos cremos na liberdade coa forza dun grelo que reventa e rompe a terra para medrar no aire, debaixo a única luz do sol que o alumea. As indrúbidas non queremos vivir na escuridade, queremos leiras en cancelas nas que esparexan as súas lamaradas de endorfinas os nosos espíritus en límites. E esta frera de camiñarmos co único guieiro da verba liberdade é a que nos di que tampouco debemos confiar nos que prometeron luz e só trouxeron candís doutrora. Estes só queren que sigamos vivindo acurrunchados na casiña coa claridade xusta para ler os seus panfletos. Nin os uns nin os outros se decataron aínda de que non teñen nada que facer. Que se deixen de sécolas. Os indrúbidos non temos líderes e somos inapreixábeis. Facémonos das cadeas que os depositarios do poder disfrazan de guirlandas de ervas frescas. As indrúbidas, pois, sabemos que todos os intentos de construcción fracasaron, que todos os discursos fracasaron, que todas as chamadas á cordura fracasaron, que todas as sortes de razón fracasaron, que todas as xerarquías fracasaron, que todos os métodos de ensino fracasaron, e que aprender con tanto fracaso acumulado demostrou ser unha tarefa inútil. E polo tanto propomos, en troques de construcción, en troques de discursos, reversismo, en troques de cordura, loucura, en troques de razón, emoción, en troques de xerarquías, redes, en troques de ensinar, compartir, en troques de aprender, desaprender, que a crise, compañeiros e compañeiras, sirva para que naza un novo paradigma que nos axude a ser máis felices e máis ceibes. Viva a crise! Viva a filosofía endrúbida! ¡Viva!